Solidarios, con esta maleta queremos facer unha viaxe moi especial, unha viaxe ás zonas do cerebro onde se activan as emocións, unha viaxe que pode axudar a que conectemos con o noso interior dun xeito máis íntimo, máis intenso e que tamén pode axudar a que conectemos mellor coa persoa que temos diante. A maleta non é moi grande, xa vedes que non, e no seu interior hai unha única cousa. Falamos da música, que ten capacidades abraiantes para moitísimas cousas, por exemplo, para facer que un mal día acabe sendo un día excepcional. Do poder da música falamos coa artista multidisciplinar Lucía Aldao. Ela é poetisa, escritora, cantante e sabe os mellores xeitos de sacarlle os mellores partidos á música. E a música o que fai é que nos pon noutra pele emocional, non? Pode emocionarnos para certa introspección, para recordar cousas, ou pode salvarnos un día directamente, pode animarnos e pode facer que pensemos que levamos un día inteiro vivindo nunha festa. Entón a música ten aí un poder que hai que recoñecerlle e sobre todo hai que ofrecela e facela accesible para que todo o mundo poida tirar dela. É totalmente idadista que esteamos partindo a sociedade en caixóns por idades, en caixóns de calquera tipo. Entón, creo que hai moitas cousas que son para todo o mundo, e a música, o acceso ás actividades culturais de calquera tipo, ben sexa para enriquecer o espírito ou para mover o esqueleto mismo, na medida na que se poida, sempre algo enriquecedor.